hai moitos, moitos anos, nun país moi longe, vivía un canteiro. Sabedes o que é un canteiro? Os canteiros, se hai presuposto, construyen catedrales. Se non hai presupostos, fai unha pedriña e a traballar. Pero son artistas, non poden deixar de traballar nas pedriñas. Os canteiros son eso, porque traballan nas pedriñas e fai cousas. E salen de flores. Sabe? O noso canteiro vivía tan bons. Coller as pedras e pulir e facer monstros. E facer rosas, flores. Facía dunha pedra, era capaz de facer unha floriciña que só lhe faltaba oler. Facía caras de monstros, oh, como ya, de gárgolas, oh, terribles. Tamén podía facer caras de xente que pasaba pola rúa. Era precioso, pero claro, el que collía aquilo, collía todo aquilo, e cando iba a 7 ou 8 km á cidade máis grande que había, que facía o mercado todos os domingos, collía o seu cabalo, o seu carro, e iba cas súas pedras a vendelas ao mercado, a ver se había alguén que lle compraba. E ele ali, algunhas pedras a xente, sorprendíalles. Pero non había sensibilidade pro arte, non había, non lle compraban. Porque a xente tía as pedras que irías para tirarlle aos páxaros. E claro, para que era unha pedra que tiña forma de rosa. Pois, entonces non as compraba, non? O noso canteiro estaba mortiño de fame. Non tiña quen lle facer para facer unha parede ou facer unha casa. El era un artista. Non tiña café. E un domingo destes que estaba no mercado, pero que era unha pedra? Síntense unhas trompetas ao longe. O rei! Ven o rei! Oh, é que fai o segundo rei aquí? E si, viña o rei. Viña con todos os seus vasallos, con todos os seus criados. Podón, podón, podón. O rei era, basicamente, era o rei, era o home máis poderoso daquele país. Era o rei, basicamente. Edo, puñes vestidos de ouro, plata. Edo, e todo o mundo lle regalaba cousas, o rei non lhe regalaba nada, o rei non daba ni perlinha, isto é, o rei nada, todo o mundo lle daba cousas ao rei, toma, toma. E o noso canteiro colleu, levado pola cousa de que todos lle regalaban, colleu a cousa que tiña máis preciosa e deulle ao rei. O rei lhe dixo as gracias. Como me gustaría ser rei. Colleuse un carro, coxeu todas as pedras, marchouse para a súa casa e iba. Xa vos imaginades, morto de fame. Chegou a casa, deixou o carro, deixou as pedras, meteuse na cama, puxo a dormir, non había tenda, lóxicamente. Puxo así, ah! Meteuse na cama e dixo, quero ser rei. Quero ser rei! Quero ser rei! E cando despertou, era rei. Aquel rei chamábase Basilio e cantaballe pasear polas rúas, ir na súa carroza e saudar a xente aos seus pasallos, como fan agora. E todo o mundo facía o que ele quería. Os seus desexos eran ordes para os seus pasallos. Simplemente tiña que facer... E os seus pasallos facían todo o que querían, todos nerviosos. Era fantástico ser rei. Son o máis poderoso do país. Todo mundo fai o que eu quero. Sí, pero un día, paseando polos seus xardins infindos e maravillosos, algo lle molestaba. Que é iso que me molesta? Cervantes! ¿Qué es eso que me dan los ojos? ¡Que no me deis saber! ¡Eu sol, majestade! ¿Sol? Pues sí. ¡Apagadio! ¡Serán apagados ahora mismo! ¡Corto vos a cabeza! Por máis que enrabechaba, o sol non se apagaba. E o noso rei Basilio pensou, como me gustaría ser sol. Quero ser sol! Quero ser sol! E o despertar é sol. Estrelo, que era o nome do rei astro,
Estaba lo muy arriba, inalcanzable. Sentíase grande, poderoso, hasta un poco atractivo. O sol que estaba lo arriba e o que máis lle gustaba era que ninguén o podía volar. Estaba viaxando constantemente, dun lado para outro. Entraba polo leste e metíase polo oeste. E non sei se se percatan vostedes, pero incluso regula a vida dos seres humanos. E notase nas súas caras cando salía a estrela. Ou acaso a vos non vos gusta que faga sol? Sí, como todos os humanos. Cando chega o tempo do sol, todo o mundo colle as súas gafas de sol, a súa toalla, e se van para a praia. Un día, no litoral do Maresma, todos os bañistas tiñan ganas de praia ese día. Así que iban todos correndo para a praia porque facía un día espléndido. Estaban contentos porque estrelo lles daba esa enerxía. Con seus rayos que cruzaban a capa do ozono, que se lles incorporaba nos poros das súas peles, estaban contentísimos. Coas súas proteccións, por suposto. E un día, os bañistas chegaron ás praias do Maresme e dixeron: parécenos que hoxe non vai a ser un día de praia. O que non sabía Estrelo era que aquelo era un neboeiro cargado de choiva. Así que Estrelo dende arriba dicía: pero que é iso que está? Pero que é iso que non me deixa ver os bañistas? É que non o entendo. Eu quero ser nube. Quero ser nube. Quero ser nube para tocar os bañistas. E o espertar era unha nube. Era así grande, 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 de algodón. Como algodón de azúcar, ese que comemos nas feiras. E chamábase Caramela. Caramela era unha nube grande, flotaba, facía o que daba gaña, iba daqui para colá. Da colá para aquí, era tan feliz. Bueno, era o ser máis poderoso da Terra. Estaba tan feliz que iba repartindo sombra aos que traballaban arreo. Repartía chuvia de vez en cando, algunhas veces neve. Estaba moi contenta, Caramela. Un día, iba ela toda decidida polo Mediterráneo adiante a botarle un pouco de auga á rapazallada do Maresme que estaba na playa, esa que contou o meu compañero antes, que tiña moito calor. E dixo: va, voulles botar unha pouca d'auga para refrescalos porque están pasando realmente mal. Que gustanos o calor e tomar o sol e todo eso, pero tanta, tanta, descansemos un pouco. Ela iba toda decidida e cando xa divisa a costa da Mariña e lle falta un chisco para xa botar a auga, non sei, nota unha cousa extraña. Algo non a deixa avanzar e bota a Caramela mar adentro. Mar adentro. Que é eso? Que non me deixa ir pa donde eu quero ir? E me manda lá donde quere él, non donde quero eu. É un levanto toñal que empurra a Caramela mar adentro. Mar adentro. Caramela enfurruñada recolle o seu algodón e ao afastarse vai berrando: quero ser vento, quero ser vento. E quan va despertar era vent i es deia Volvoreto i estava encantat de ser tan lliure i d'anar cap aquí i d'anar cap allà. Però en Volvoreto de vegades també tenia molt mal gènit i molt mal caràcter. I a vegades doncs venia, volia, engegava ventades i feia que tots els arbres es moguessin. I feia caure les fulles. I d'altres vegades engegava unes ventades tan grans que tot es movia i aixecava polseguera. I d'altres vegades s'avorria tant que jugava. Jugava amb els pobres que anaven amb un paraigües. Llavors els ventava tant que el xacal paregues se'ls aixecava amunt. D'altres vegades es mostrava més magnànim i llavors el que feia era aixecar una briseta molt suau perquè poguessin volar els ocells. I d'altres vegades era un vent normal, que el que permetia és que els vaixells aixequessin les veles i se'n anessin cap a Grècia molt tranquils. Però una vegada va començar a bufar.
i tenia una cosa davant que no es movia. Ho va tornar a intentar, ho provem tots? I allò ja d'allà al davant seguia sense moure's. I encara ho va intentar una tercera vegada, ben fort. Doncs, per molts esforços, allò tampoc es movia. I és que allò era una muntanya. Una muntanya tan alta i tan forta que el vent, quan ho va veure, va dir: jo vull ser muntanya. Vull ser muntanya. Cuando se levantó, era a montaña más grande del mundo. 20.000 metros, o 25.000 metros. O Everest, 8.000. 20.000 metros de altura. Oh, arriba siempre estaba nevado, siempre estaba cabeza fría, siempre. Oh, oh, oh. ¡Son poderosa! ¡Oh! Tengo países enteros a mi alrededor. Mira, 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 un pueblillo. Mira, mira, un pueblillo. Oh, oh, oh. Mira, mira, tengo por aquí regueiros. Voy, ahí tengo una nación. ¡Buah! ¡Oh! Tengo una fuente potente también. Es rocas. Moitas rocas. Son grandiosa. Son a máis poderosa do universo. Eu son o máis poderoso. Ah, a montaña. Cando escoitou un ruido raro. Que? Que me pasa? Algo me... Ah, un miserable humano. Elí, unha merdiña así, estáme tocándola. Oe! Non me toques as miñas rocas, non me toques as pedras, non me toques as pedras. Quita de aí. Oh, é un ser humano, está me rompendo todas as pedras. Está me fazendo aí. Oh, debe ser un canteiro, eses malditos, é unha enfermedad. Oh, pero para. Pero non paraba, non paraba, estaba desfacendo toda a montaña. Oh, como é posible? Como me gustaría ser canteiro. Quero ser canteiro. ¡Quiero ser canteiro! En ese intre... ¡Kikiriki! Cantó o barro. Y o canteiro espertó. ¡Oh! ¡Colorín florete! ¡Por lo que escapó un foguete!